Antes de entrar en el tema do cabalo de Troia, que tamén dixo Gabriel, a verdade é que foi fantástica a exposición que fixeches, antes de entrar eso, simplemente unos detalles anecdóticos, entender que Ramón Martínez López, antes de estar en Estados Unidos, foi o director do Instituto Español en Portugal, en Lisboa, e foi presidente da Xuventude da Galiza en Lisboa, foi presidente da Casa da Galiza en Lisboa. Tuve a grande sorte de coñecelo, de ser amigo del, porque cando refixemos o Partido Galeguista lá a finais dos anos 70, principios 80, ele era o presidente de honra do partido e eu procuraba sempre sentarme ao lado del nas executivas e nos consellos para escoitar con voz moi baixiña que teña aquel momento o que tiña que decir. E logo, despois, tamén outra cousa, un dos grandes romancistas do século XX en Portugal se chamou José Rodríguez Miguéis e, entre outras cousas, é fillo da emigración galega a Lisboa, porque o seu pai era de Pazos de Borbén. A profesora Teresa Martín Márquez fixo un libro moi completo e José Rodríguez Miguéis, opositor ao salazarismo, tuvo que emigrar a Estados Unidos e ganouse a tuvo a única filla que ten, bueno, que ten, esa morreu, tuvo en los Estados Unidos. Eso simplemente como anécdota, ¿no? Da relación, porque os nosos traballos máis ben van hacia a asociación impulsora da Casa Lusofonía, é dicir, as relacións con Portugal e as relacións con os países de lusofonía. Pero como tamén moi ben decía isto Gabriel, Galiza é un territorio que, se os sabemos interpretar do punto de vista correctamente, con as falas, galego e o noso, no puxeron, pero xa é noso tamén, o cual podemos Bernardino, disculpa, se te oye entrecortado, Bernardino. Has perdido cobertura ou... Eu que sei. Ti xa sabes, Guillermo, que as ahora tecnoloxías Ahora se te oye bien. Estou achegando moito... Ti sabes, Guillermo, que as tecnoloxías pois, home, non somos excesivamente amigos, non? Bueno, eu amigo sí, eu quero, pero non podo. É como que quere correr os 100 metros como Usain Bolt, pero non hai maneira. Hombre, si tú estás ahí, estás al máximo nivel. Simplemente puede ser que te cayó un poco la cobertura, pero ahora ya se te escucha bien. Adelante. Moi ben. Entón, este territorio noso de Galiza, analizando isto que explicaste tamén do cabalo de Troia, non? Ten esas dúas linguas que podemos facernos entender en Estados Unidos por muitísima máis xente que outros territorios pois da Península Ibérica, de Portugal ou de outras zonas, non? E o que decías, a relación que temos que ter os galegos con Portugal e con a lusofonía, ti sabes que nós somos membros, ou somos observadores, socios observadores do Movimento Internacional Lusófono, que ten unha gran proxección por toda a lusofonía, como nós temos embaixadores de Red Mundo Atlántico, eles teñen embaixadores en todo, o temos, porque eu son socio, en toda a lusofonía, o Movimento Internacional Lusófono. E tamén somos membros da plataforma de asociacións da sociedade civil portuguesa. E aí podemos notar dúas cousas. Unha, o gran descoñecemento que existe a sociedade civil. Eu non me estou metendo na intelectualidade, non estou metendo no mundo da universidade, senón que estou falando, nós traballamos basicamente no mundo da sociedade civil. E no mundo da sociedade civil pois existe un gran descoñecemento de Galiza en Portugal e de Portugal en Galiza. E ese é un traballo profundo que hai que facer, e hai que facer, como ti me dixeches, sendo un cabalo de Troia entre Portugal e España. O xeito, decía o profesor Agostinho da Silva, entrar a lusofonía na Península Ibérica é a través de Galiza. Por qué? Porque ten esas dúas, o profesor Agostinho da Silva, entre outras cousas, fundou varias universidades en Estados Unidos, é un gran opositor ao salazarismo, tuvo que facer como Rodríguez Miguéis, tuvo que fuxir de Portugal, porque na Península Ibérica ou en España o xeito de entrar en Portugal é moito máis fácil entrando por Galiza que entrando por cualquier outro sitio. Sabedes que en este momento Madrid está emperrado en entrar en Portugal a través de Badajoz,
mientras que os portugueses están emperrados en entrar en España a través de Galiza, non? E iso sí que temos que explotarlo con moita forza. E despois proxectarnos hacia os Estados Unidos. O noso traballo non é esa proxección, en principio, hacia os Estados Unidos, sino unha proxección hacia o Brasil e, sobre todo, hacia os países de fala galego-portuguesa, como pode ser Angola, Mozambique, Cabo Verde, Guiné, Timor, etcétera, etcétera. Na última reunión estábamos todos presentes, uns en presencia e outros a través de plasma, en Lisboa, en unha charla sobre este tema, non? E isto, o que antes falábamos, ou falabades desas relacións entre Galiza e Portugal e a proxección aos Estados Unidos, bueno, eu nada máis que o miro a través as nosas, e como ben decías, a través das nosas casas regionais que existen ou a universidade que existe en Estados Unidos e de Portugal e de Galiza. Non somos emigrantes, non somos unha nación de emigrantes, é algo que nos une con Portugal. Portugal e Galiza son dúas nacións de emigrantes e a emigración galega ou portuguesa, por exemplo, a Canadá é inmensa. Non sei exactamente como será Estados Unidos, pois si teño estudiado algo de emigración portuguesa a Canadá e é moi grande. E habría que aproveitar coas nosas sinerxias que producen os nosos traballos, había que aproveitar esta relación, non? En principio, volvo a repetir, a Asociación Impulsora Casa Lusofonía e o Centro Portugués de Vigo, que é a sociedade que eu presido, o que estamos traballando nas relacións entre Galiza e Portugal, basándonos en un principio na gran emigración galega a Portugal, sobre todo a Lisboa. Fixemos unha investigación profunda sobre a migración galega a Lisboa, donde descubrimos que os grandes bultos, moitos grandes bultos, escritores, empresarios, etcétera, e intelectuais de Portugal, pois proceden da emigración galega. Estou acordando a Asís Pacheco, entre outros, a non de Rodríguez Miguéis, e a gran escritora de literatura infantil, esta Araújo, non? E ese é o tema. E o tema é visibilizar, que un dos traballos que queremos facer en este momento, visibilizar as relacións de Galicia con Portugal e a través de introducirnos no mundo europeo. Por Portugal nada máis que ten un camiño terrestre para entrar en Europa, que España é a mellor forma é entrar por Galiza, non? E de Galiza saltar a España. Pero decimos tamén como anécdota, Tronte, fai uns días estivemos na Escola Oficial de Idiomas para organizar unha serie de actividades, o 25 de abril, o 5 de maio, o 10 de xuño. Como sabeis, o 5 de maio é o Día da Lengua Portuguesa, o 10 de xuño é o Día de Portugal, de Camões e as comunidades portuguesas, e preguntamos sobre os estudantes de portugués na Escola Oficial de Idiomas. Cando eu empecé a organizar os cursos de portugués nos anos 90, nos chamaban tolos, porque decían, como un galego vai aprender portugués? E resulta que na Escola Oficial de Idiomas prácticamente o portugués está á altura do francés. É dicir, o inglés está con 1.500 alumnos, e logo sigue o francés con máis menos 300 alumnos, e logo o portugués con 200 e pico alumnos continuamente durante todos os anos, non? En Vigo, que estamos aí al lado, que se supón que prácticamente todos entendemos perfectamente o portugués. Bueno, pois, a parte do Camões, que tamén está instalado en Vigo, pois hai unha gran receptividade para aprender o portugués. Como decía a miña profesora de portugués, ti, Bernardino, nunca falarás ben portugués, porque falas galego. E como dicía eu, non sei se falarei ben ou mal, pero os portugueses me entenden perfectamente e eu entendo perfectamente a eles, co cual eso é suficiente para xa falar unha lingua, non? Eu sempre poño o exemplo de miña nai era de Málaga. Entón, miña nai, cada vez que falaba cos meus profesores dos maristas, que eran prácticamente de León, pois falaba de un xeito completamente distinto que falaban eles, non? E nós estamos traballando en ese aspecto, en el aspecto de que Galiza é un territorio con dúas linguas, o portugués e o castellano. Eu me nego a chamar español. O portugués e o castellano, non por nada, senón porque non lle vou a quitar aos castellanos a riqueza da súa lingua.
Castilla, en España foi, decir, Castilla España arrebatou moito a Castilla, por lo menos non lle arrebatemos a lengua. A lengua é o castellano, e Galiza, afortunadamente, pois ten esas dúas linguas, e o que temos que conseguir é romper esas posicións radicais donde os que falan castellano non queren falar galego e os que falan galego non queren falar castellano. Ese é un dos traballos profundos que temos que facer, non? E logo despois vamos a empezar a traballar en coloquios sobre a lingua con os editores cos que estou traballando sobre a lingua, que queremos expandir estos libros e tal por todo o mundo. Temos que falar da relación do galego co portugués. Eu sempre digo o mesmo, bueno, non digo eu, o decía el padre Feijóo no século XVIII, e o decía Linley Sintra no século XX, non? O galego e o portugués son a mesma lingua, non son linguas distintas. O galego e o portugués son a mesma lingua, con sotaque distinto e con unha diferencia de tempo. E volvo a repetir, non a digo eu que son un pobre ciudadano sin estudios, o din un home tan importante na ilustración como é o padre Feijóo, e o di pois un filólogo tan importante como Linley Sintra, entre outros moitos. Pronuncio estes dous para que quede máis ou menos explicado, non? Entón, iso que temos unhas cousas que temos que falar, a nosa relación con a lingua portuguesa. Como ben sabedes, nos tempos da xeración nós, Castelao tamén decía que o galego e o portugués son a mesma lingua, en tempo da xeración nós, do Seminario de Estudios Galegos, se traballaba por esa relación entre a lingua galega e a lingua portuguesa. Bueno, en este momento, pois a Real Academia Galega, non neste momento, sino que ven do decreto Filgueira Valverde, o tema de tempo de Filgueira Valverde, se intentou separar en certa medida o galego do portugués. E iso é outro tema, que é un tema de filólogos, non un tema meu. É un tema porque temos que ser conscientes desas dúas linguas, o castellano e o galaico portugués, a mesma lingua, hasta que en 1290 e tantos, don Dinís dixo que a partir de entonces aquelo era portugués, hasta ese tempo non había distinción, de todas as cántigas galaico-portuguesas, todas son escritas na mesma lingua, a escribira un señor de Padrón, como Macías o Namorado, ou escribira o don Dinís, que estaba en Coimbra ou en Lisboa, non? O tema era igual. Por que nos separamos e por que hai que volver a ello? E o tema é esa loita e esa visibilización de a literatura galega, de a intelectualidade galega, da as mulleres. Acabamos de facer un pequeno ciclo de feminino e feminismo neste mes de marzo, de as mulleres na literatura, as mulleres no campo da empresa, as mulleres no campo da ciencia. Non temos que esquecer que Portugal ten unha nómina de cientistas impresionante, pero nós os galegos tamén temos unha nómina de científicas impresionante, non? E toda esa visibilización que se intenta tapar, temos que lanzala ao mundo, non? Visibilizar as nosos científicos e as nosas científicas, logo despois ponen como anécdota, por decir un exemplo máis ou menos simpático, non? O que creou o futbolín, resulta que era un señor do Ferrol, por decir unha anécdota simpática, non por outra cousa, non? Pero hai que visibilizar todas estes temas, e nada máis que se visibiliza, en principio, partendo da universidade. A universidade é a gran visibilizadora destas situacións. E por iso eu felicito e dou os parabéns por eses traballos que se están facendo na universidade, os que se fixeron e os que se siguen facendo. Pero tamén temos que facelo na sociedade base. Non temos que esquecernos da sociedade civil, non temos que esquecernos das asociacións culturais de bairro, como nos traballamos co bairro do Calvario, que é un bairro obreiro aquí de Vigo, e o Hermos Hermanado con unha fregresía do centro de Portugal, perto de Coimbra, de Ansiao, chamada Alborse, e se están relacionando, están falando entre eles e están facendo actividades entre eles. É dicir, que non somente temos que ir á parte alta da empresa, da gran empresa, que está moi ben, está magnífico, sino tamén a parte baixa, que son os rapaces. Ora estamos traballando para facer unhas actividades con os primeiros cursos
das escolas, non? E si, sempre decimos perdendo porque os nenos non falan galego. Bueno, pois se introducimos o galego e o portugués ao mesmo tempo nos nenos da escola, o mellor se pode producir unha reacción distinta. Me decían que esa era como a famosa purga de Benito, non? Rapaces que ainda non saben falar ben castelán, de 3, 4, 5 anos que lle metamos galego e portugués. Pois sí, hai que matar esa purga de Benito, ou senón cada vez decaerá máis isto. Pero como afortunadamente en 1640 Portugal se independizou dos Austrias, que non deixa de ser unos trastámaras máis, unos borgoñones máis, mellor dito, se separou dos Austrias, pois se conservou a lingua portuguesa, a lingua galega, como dicía Castelao, a lingua galega florece en Portugal, se conservou a lingua galega en Portugal, desde aí podemos lanzala ao mundo. Podo dicir máis cousas, pero creo que isto é moi longo e mellor, pois xa remato aquí. Moito obrigado por todo o dito e moito obrigado polo profesor Gabriel e por Antonio. Con Antonio estamos tendo charlas sobre os grandes descubridores portugueses que resulta que eran galegos, como Xoán da Nóvoa e outros máis, pero isto é que están totalmente ocultos, ¿no? Ocultos de que un dos grandes alcaldes de Lisboa foi o galego Xoán da Nóvoa, como que os primeiros persoas que entraron cando Afonso Henriques, que non deixaba ser un galego, Afonso Henriques, conquista Lisboa, o primeiro que entra son galegos, ¿no? O fillo do conde da Limia, o primeiro que entrou en Lisboa. Bueno, non digo nada máis. Moito obrigado, meu querido Antonio, por haberme convidado a esta reunión. Aprendí moito máis do que eu pude enseñarvos a vos, e así como profesor Gabriel o tiña todo tan ben preparado, eu podo dicir que teño unha folla de papel onde fun anotando a lápiz todas estas cousas. E tamén os aconsello unha cousa, se podedes, aos que nos gusta o galego, leede A Escola do Paraíso, que é unha obra de José Rodríguez Miguéis sobre a emigración, que ven a falar sobre a emigración dos galegos en Lisboa. E nada máis. Moito obrigado.